aí nun sitio, aí nun monte aquí arriba, que lle chaman o Chao de Couso. Aí dicían que había unha grade de ouro, eso. Pero eso dicían, se houbera unha grade de ouro, eu creo que buscarían, pero, bueno, aí poñían unha grade e outro sitio, ao mellor, lle poñían outra cousa, pero eso nunca chegou a palparse, non a verse nada, ni saber. Isto era un cuento de antes. E dicían que había un tesoro, que quedaron... E tesoro, algo houve, porque aquí, un de Villarxoane, fizo unha finca, máis tarde, returando na finca desde que a cerraran, porque cada un foi cerrando, ou foi adquirindo, non sei por onde, adquiriron o terreo ese, e el removendo para facer laboría, para facer unha finca de sembrar, pois tocou unha ola con ouro, molido, dicían que era molido. Entonces, claro, el viu aquilo e dixo, bueno, ya había uns señores que eran arrieiros que iban a Ourense buscar mercancía e dixeronlle, dixolles, vai, eu topei esta tamén, a ver se... E dixo, bueno, vamos leválo nosotros a Lugo a ver se vale algo. E levaron a olada e o que topou. E dixo, non valeu nada. Dixo, era metal de campanillas desas que se poen ás vacas e eso. Un de Villarxoane encontrou ali unha ola debaixo da terra e que tiña ouro en polvo. E que como non sabía o que era, pois que lle deu a un señor que tiña unhas ferreterías en Ourense potentes e que lle deu para que mirara a ver o que era aquilo, se valía algo. E que lle dixo que non valera nada. E a partir disso o señor deu en comprar ali a ceras e tiña unha cera inteira que os hombres de aquí eran primos carnales de miña mamá. E que dai que lles viñera a fortuna. Pero é que brillaba a terra, pero eu xa teño idea no que lle vin brillar, As anovadas, porque a novada é aquí, unha novada é aquí deste lado, teño aí unha finca, pero as anovadas é aí por onde está a fábrica da Reces, un serradero, un mazo que quedou quieto. Entonces parece que había a leyenda de que aí debaixo da terra, na beira do río ou por aí, había unha artesa chea de ouro, unha grade de ouro, rocas de ouro, había... Bueno, unha cousa maravillosa de ouro, todo de ouro, porque o ouro xa debía ser moi valioso nesas fechas. Entón, parece que eso quedou aí cando isto estaba poblado por personaxes deses, non? Aí terían o tesouro guardado. A condición era de que habían descubrilo as ovellas cando foran, porque daquela sí que andaban por aí moitas ovellas, eu xa non as recordo, senón de labradío aí, pero andaban alindando as ovellas, vivirían deso, e das castañas, por aquí os nosos antepasados. Entonces, cando as ovellas chegaran a fuerza de escarbar e encontraran eso, había que dar en descoberto, non? Pero o primeiro que fora a descubrir a artesa, ou a destapar a artesa, había unha serpiente de, non sei se 7, se 2, se cantas cabezas, un montón de cabezas, e esa xa o devoraba. O segundo, o primeiro. E o segundo, algo parecido, e o terceiro, que insistira, pois sería... Eu creo que esas leyendas hai muchísimas por todo Galicia, moi parecidas.